Alberto Núñez Feijóo. Queridos militantes, queridos simpatizantes, queridos alcaldes, alcaldesas e candidatos, queridos deputados e senadores, queridos presidentes, queridos amigos, este lugar nos trae grandes recuerdos. Este lugar, fai 14 meses, foi testigo dun compromiso. Foi testigo do compromiso de renovar o partido máis xoven de Galicia. Foi testigo do compromiso de levar a cabo un relevo xeracional. Foi testigo dun compromiso de manter as ideas e os principios, pero cambiar as políticas. Foi testigo, en definitiva, de un compromiso que asumimos coa sociedade galega. Unha sociedade que non frea nunca, senón que está en marcha. E esa mesma sociedade nos pedía que este partido seguira en marcha. Hai unha renovación que ten unha fórmula, o traballo. Hai unha renovación que ten un estilo, os equipos. E hai unha renovación que ten un valor, a xenerosidade. Unha renovación que soamente está a ser posible desde a firmeza e a determinación das nosas conviccións. Sabemos o que somos. Somos galeguistas. Somos reformistas. Sabemos o que debemos seguir sendo. Temos que seguir sendo o partido que máis se parece a Galicia. E sabemos tamén o que temos que ser. Somos o partido centrado nas persoas. Por tanto, aquí mesmo, neste mismo sitio, asumimos o compromiso fai 14 meses. Asumimos o reto da renovación e o acadamos. Asumimos o reto de manternos unidos e o cumprimos. E hoxe aquí asumimos o reto da libertad e da democracia de volver a gañar as eleccións municipais do ano 2007 en maio do 2007. Nós nos presentamos despois de facer os deberes. Nós nos presentamos nun ambiente no que se respira ilusión e non crispación. Sodes e seredes os mellores alcaldes, as mellores alcaldesas. Sabemos ser o goberno de todos os veciños. Nós non imos a gañar para derrotar a ninguén. Nós vamos a gañar para gobernar para todos. Para todos. Os que voten o PSOE, os que voten o Bloque, para todos é o porque vamos a gobernar. Gracias, moitísimas gracias por estar aquí. Gracias polo voso empuxe, gracias polo voso apoio, gracias pola vosa fe e gracias polo voso traballo. Por estar aí nos momentos difíciles. E, sobre todo, tamén por estar aí e darlle a Galicia esos grandes momentos de democracia, de libertad e de victoria. Gracias aos que estades aquí, pero tamén gracias aos que non están aquí. Os que non están aquí e sempre están en Galicia. Os que non están aquí e sempre estarán no corazón dos galegos. Sempre, a maioría dos galegos que libremente votan cada 4 anos sempre cubriron a maioría das papeletas co nome de Manuel Fraga. Moitas gracias, presidente. Moitas gracias por gañar outra vez as eleccións democráticas de Galicia. Moitísimas gracias. Somos un partido gañador. Somos o partido que ten máis escanos no Parlamento Europeo. Somos o partido galego que ten máis escanos no Congreso dos Diputados
e no Senado. Somos o partido que ten máis escanos no Parlamento galego. Somos o partido que goberna en máis de 200 concellos e que ganou as 4 diputacións, aínda que só goberna en 3. Somos, queridos amigos, o partido que democrática e limpamente se presenta ás eleccións e democrática e limpamente gaña as eleccións. Gañamos todas as eleccións ás que nos presentamos, pero gañar non é algo casual. Gañamos porque gañar non é un fin en sí mesmo. Ganamos porque temos mellores avales e mellor xestión. Gañamos porque aportamos solucións e non traemos problemas. Gañamos porque esta política na que creemos é a política das persoas e dos feitos, e non as políticas das palabras e dos anuncios. Pero solamente e simplemente temos que manter unha idea. Nos gañamos porque Galicia quere que gañemos, non por outra cousa, non por cuestións distintas, solo por esto. Queridos amigos, muchísimas gracias. Preferimos o voto de miles e miles de galegas e de galegos que un voto de un deputado ou de un concejal que outro partido perdeu as eleccións. Nós queremos os milleiros de votos que temos e non necesitamos un voto de un diputado de outro partido que perdeu as eleccións. Esa é a diferencia entre un partido democrático e outros partidos que se unen para que non gobernen os que gañan as eleccións. E ese é o PP, este é o PP que temos e este é o PP que necesitamos. E por eso, porque creemos na libertad, porque creemos na democracia, porque creemos na ética política, vos pido un compromiso. Un compromiso antes de empezar a campaña. Un compromiso antes de que empece todos os mítines e todos os actos. Estades aquí todos os candidatos. E vos quero pedir un compromiso. Deixades sempre que goberne a lista do candidato máis votado, ou dito de outra forma, non asumades ningunha alcaldía, se non sodes a lista máis votada, non o fagades nunca, porque eso é a democracia e eso é a libertad e a democracia.